A delegación da Xunta en Pontevedra acolleu esta mañá unha nova reunión sobre o plan de saneamento local da ría de Pontevedra, unha cita onde o director de Augas de Galicia dixo que estaba centrada en tres aspectos. O primeiro, o avance do propio plan. O segundo, dar conta dos avances tamén na ampliación da edar de praceres. Co cal, pois prácticamente con total seguridade contamos con que na última parte do ano poda estar xa licitada esa actuación de mellora que vai supoñer un avance importante nas condicións de vertido actuais. E posteriormente se irá xa ao que é a fase de ampliación, que é a fase definitiva, que a vista dos datos que actualmente xa temos obtido do plan de saneamento local, pois suporá ter que ampliar a actual edar e prácticamente pois duplicar a súa capacidade para tratar as augas residuais de toda esta aglomeración urbana. E o terceiro asunto que estaba sobre a mesa é a situación e o estado do novo emisario submarino de 3,6 kilómetros. E a día de hoxe o que estamos a facer, xa temos contratados, son uns estudios xeotécnicos complementarios que estamos a facer a petición das cofradías. Xa tivemos varias reunións para presentarlles ese anteproxecto e nos solicitaron a posibilidade de analizar que a parte soterrada dese emisario submarino, a que vai baixo terra, pois se poidera prolongar para ter unha menor afección a determinados polígonos e por eso, pois, aínda que xa temos redactado o anteproxecto, estamos a facer estes estudios xeotécnicos complementarios coa intención de incorporar esa suxestión que nos veñen que nos teñen trasladado pois hai semanas, non? En relación á situación da depuradora do Concello de Poio, o director de Augas de Galicia dixo que se este Concello considera que a mellor opción é levar a Xunta a un contencioso, adiante. O Concello de Poio, se o que quere é que Augas de Galicia faga unha depuradora no seu Concello, non ten necesidade ninguna de levarnos ao contencioso. É tan sinxelo como que nos digan exactamente onde a queren e ali iremos nos a facela. Ben, bueno, pero evidentemente o que non pode facer na miña opinión e con todo o respeto para as decisións que tome a Corporación de Poio é facer unha fuxida das súas propias competencias. Eu evidentemente no que compete a Xunta está a asumir esa competencia, está a intentar coordinar con todos os asentes implicados e liderar ese proxecto. E non miro para outro lado, nin vou a outra comunidade autónoma a dicirlle que me sanea a ría de Pontevedra. O concelleiro de Obras de Pontevedra, que estivo presente nesta reunión, dixo o seu termo que a Xunta segue a marear a perdiz no tema do saneamento da ría. Demetrio Gómez falou esta mañá da falta de concreción dos proxectos. Dixo que despois de máis de 2 horas de reunión, a Xunta non aporta nada novo e segue a falar do mesmo.